O noso amor é menter, tamén solpor. Escuridade da noite e luz do día. Luceiro cintilante que nos guía a un universo senlleiro e tentador. Non é soidade o amor, melancolía brillante sobre humano resplandor. É berro fondo, calado, aterrador, que, urxentemente, exixe compañía. O verdadeiro amor sempre é mencer, claridade que nace porque sí, na imprecisión total do noso ser. Non teño outro degaro, máis querer, que vivir, miña amiga, perto a ti, e ao teu lado, soñar e envellecer.